O Belén de Valga pechou o Nadal outro ano máis con cifras récord. Preto de 35.000 persoas se achegaron a gozar dunha representación única do nacemento de Xesús. Os visitantes quedan abrallados ao ver como Belén mestura temáticas tradicionais con outras da actualidade. Es interactivo, está todo puesto con muchísimo cariño, está representado toda casi la sociedad y del año que hemos vivido y de la aldea y del pueblo y no sé, representa todo. A mí me encanta mucho porque, bueno, es enorme y representa todo lo que se puede encontrar y también, bueno, por mi familia, que tengo a mi bisabuela trabajando por aquí y bien, me gusta mucho. Eu creo que é o mellor Belén que vin, sinceramente sorpréndeme moito. Como todos os anos, espectacular. Pois vexo ben, porque está o Belén artesanal, que é o de sempre, despois hai as figuras que veñen actuales de cada ano, o que hai cada ano. Os visitantes non escatiman en eloxios cara aos creadores e creadoras deste Belén por todo o seu traballo e creatividade. Moi ben, moi ben. Eu non me quero imaginar todo o traballo que pasaron facendo isto, probablemente. Moi bonito todo. Bueno, a verdade que é impresionante, é moi completo, ten un montón de figuras facendo un montón de cousas distintas. A maioría delas teñen movimento, a verdade está moi logrado. Ben, moi laborioso, moito traballo que lle dá a xente moi ben traballado todo. Todo moi ben. É precioso que o fajan, que é poder de traballo de horas a costa de nada. Entre todas as pezas, a maioría soe quedarse coas novidades. Este ano, a escenografía máis aclamada foi a do enterro da raíña Isabel II. De feito, por exemplo, ali, eso de que aparece de funeral da reina de Inglaterra, que pois sorprende. Siempre dan detalle a las cosas que actuales, por ejemplo, la guerra de Ucrania, han puesto ahí una representación. Carlos III, sí, que máis? É o da guerra de Ucrania, lógico, e, bueno, o da boda. Bien, han puesto cosas nuevas, por ejemplo, lo de la familia Addams, que fue una película que salió hace pronto, y por lo demás bastante bien. O Belén de Valga pecha as súas portas, pero non de todo. Os interesados aínda poden visitalo, pero únicamente os venres e os sábados en horario de 7 da tarde a 8:30.